Bueno, pois boas tardes. Eu vou falar dun tema que debería falar pois, que é a investigadora nova, Lucía Torres, que está desenvolvendo, realizando a súa tese de doutoramento no noso grupo de investigación, e estamos dirixíndolle pois, ese traballo de investigación a profesora Elvira Díaz Vizcaíno, do Departamento de Botánica, e eu, do Departamento de Produción Vegetal. Titulámoslo Ervas boas contra malas ervas. A verdade é que a mí non me gusta esa diferenciación ou esa terminoloxía de malas ervas, porque malas ervas en realidade non hai, non? Todas son boas, todas teñen utilidade, na natureza non hai nada gratuito, todo ten unha finalidade. Algúnas desas ervas que chamamos malas ervas teñen, por exemplo, propiedades medicinais. Pero, bueno, cando se asentan en cultivos e compiten con especies que queremos cultivar, pois entonces chamámoslles malas ervas. E hai outras ervas coas que podemos loitar contra estas malas ervas. Hai xa bastantes anos, a finais do século pasado, comezábamos a realizar investigacións sobre o control da vegetación nas paredes da muralla, que é o monumento máis enlleiro de Lugo, que foi declarado Patrimonio da Humanidade no ano 2000. Cando comezamos eses estudios, ainda que os pareza moi raro, na muralla, a muralla era unha selva, pola parte exterior e sobre todo pola interior. Seguramente vos extrañará se vos digo que na parte interior medraban árbores, como pradairos, como loureiros, como espiños brancos, que estaban facendo un dano importante ao monumento, porque esas árbores, xa algunhas delas bastante grandes, colgadas sobre a parede, estaban coas súas raíces incrustadas entre as pedras e os materiais de construción, estaban causando problemas de estabilidade e favorecían a caída de pedras e que o monumento se fora danando. A verdade é que o escenario é moi distinto desa época inicial, cando nos empezamos a fazer os traballos actual, que, bueno, ainda que hai épocas que si teñen vegetación, porque as plantas medran nas gretas entre as pedras, ademais a argamasa que utilizaban os romanos levaba cal, e iso é un alimento, un nutriente importante para moitas plantas. Fixemos varios ensaios de distintas técnicas, distintos métodos de control desa flora que medra sobre as paredes da muralla, métodos físicos, químicos, mecánicos, e nos primeiros tempos chegamos á conclusión de que o que mellor funcionaba eran produtos químicos de síntese, é dicir, o que chamamos herbicidas ou fitocidas. Pero, bueno, estes produtos cada vez van tendo maiores limitacións. Nós tampouco estábamos moi convencidos de que fora conveniente o uso destes produtos que son moi contaminantes e tóxicos nun entorno urbano. De feito, sempre utilizamos aqueles que o Ministerio de Agricultura autoriza para espazos verdes, para parques e xardíns públicos. Pero seguimos investigando, tratando de atopar alternativas que foran máis respetuosas co medio ambiente e coa saúde dos humanos e dos animais domésticos, e así foi como chegamos a probar os herbicidas naturais, esas que son compostos naturais procedentes de plantas, sustancias alelopáticas que as propias plantas se utilizan para competir unhas con outras, porque, claro, as plantas necesitan un espazo para poder desenvolverse, para poder vivir. Se teñen outras moi cerca, compiten por auga, por nutrientes, polo espazo, e algunhas desenvolven sistemas de competencia química que se chaman, técnicamente se chama alelopatía. Entón dixemos, por que non aproveitar esta alelopatía para ver se funciona no control de especies que colonizan as paredes da muralla de Lugo. E así foi como empezamos a probar estes produtos naturais, que normalmente son aceites esenciais ou hidrolatos. Tamén probamos extractos acuosos, é dicir, machagábamos plantas, mergullábamoslas en auga, e logo os principios activos pasaban auga e utilizábamos ese líquido para facer os tratamentos. Probamos, como se di aí, alrededor de 20
de 20 produtos procedentes de distintas plantas, de plantas como eucaliptos, como acacias, como estevas, que son as jaras, tamén plantas aromáticas da familia das labiadas, como romeo, ourego, tomelos. E a especie diana, digamos, a especie coa que probamos o seu efecto foi a Parietaria judaica, a parietaria que é unha planta moi abundante na muralla de Lugo e a máis difícil, coa que estamos tendo máis problemas para o seu control. Observamos a fitotoxicidade en bioensaios, vimos que en laboratorio que sí, que tiña un efecto de inhibición da semente da parietaria, estes principios naturais. Fixemos estudios claro, nos vimos que funcionaba coa parietaria, depois plantexámonos tamén, e se isto funcionara nas malas ervas dos cultivos agrícolas, pois, estaríamos dando un paso importante de cara a solucionar este problema na agricultura ecolóxica. Na agricultura ecolóxica solamente se poden loitar contra as plantas invasoras, contra as malas ervas, con procedementos culturais ou con mulching, pero non se poden utilizar ningún tipo de herbicida, non? Diferenciamos tres fases nas nosas investigación. A fase 1 é detectar a potencialidade herbicida en laboratorio sobre a ver se estes produtos naturais, se estes herbicidas naturais inhiben a xerminación de semillas de malas ervas. Estamos traballando con varias especies de malas ervas frecuentes en cultivos agrícolas en Galicia e no resto de España, como por exemplo a Aspergillus arvensis ou os rumes obtusifolios. Na fase segunda, verificamos en campo un invernadoiro, se realmente funciona. Unha vez que comprobamos en laboratorio que sí, que as sementes de malas ervas en contacto con estes herbicidas naturais non xerminan ou xerminan deficientemente e as plantas non son viables, é dicir, que teñen un certo efecto de inhibición da xerminación, pois probámolas no campo ou no laboratorio. E logo a terceira fase xa sería a de validación como herbicidas, incluso incluídos nos catálogos do Ministerio de Agricultura e de cara á agricultura ecolóxica. Xa unha fase encamiñada un pouco a protección intelectual e a comercialización destes produtos como herbicidas naturais. Na fase 1, os ensaios in vitro, neste caso fixemos 8 tratamentos, un control, 4 con aceites esenciais e 3 con hidrolatos. Os hidrolatos son produtos derivados da extracción, da obtención dos aceites esenciais na industria de obtención destes aceites esenciais. Aquí vedes realmente como se fan estes ensaios. En caixas Petris poñemos as sementes das malas ervas e mergullámoslas nestes aceites esenciais ou nestes herbicidas naturais moi diluídos e vemos o seu efecto de cara á xerminación das sementes. Temos varias concentracións e logo comprobamos a eficacia do produto con unha inhibición significativa da xerminación, comprobando se tiñan polo menos unha inhibición significativa da xerminación en 3 das 4 dosificacións que empregamos. Na fase 2, fixemos unha verificación en invernadeiro coas dosificacións máis elevadas, tratando buscando éxito, lóxicamente, na experiencia. Si ten, no caso de que tiver éxito como tivo, pois podemos ir baixando as dosificacións para ver cal é a mínima que funciona ben. No invernadeiro colocáronse sementes desas malas ervas en alvéolos, aplicaronse os produtos con potencialidade de herbicida, fixose a sementeira das especies de malas ervas e logo seguimos o efecto, se as plantas xerminaban ou non xerminaban, en que proporción, e se as sementes eran viables, porque en algúns casos xerminaban, pero as plantas eran defectuosas e non eran viables as plantas. Aquí, neste gráfico, vemos por exemplo, nunha especie frecuente como malerva de cultivos, Aspergillus arvensis, vemos como funcionaron os produtos. Vemos que
os aceites esenciales, 1, 2, 3 e 4, pues refírese a que son aceites esenciales de distintas plantas aromáticas, de distintas especies de plantas aromáticas. E estes son os hidrolatos, 1, 2, 3, e aquí o control. Vemos que o control, bueno, e as gráficas corresponden a... Porque, claro, nós, cando vemos que o produto funciona como na inhibición da semente de malas ervas, tamén nos planteamos, funciona inicialmente, pero que pasa se chove sobre as sementes e, por lo tanto, o produto se pode lavar, non? E entón fixemos probas con lavado das sementes, unha vez que entraron en contacto co herbicida natural, ao cabo de 7 días e de 30 días lavámolas, similando o efecto da chuvia e o posible lavado ou terminando, e o posible lavado do produto. Esta gráfica corresponde a 7 días e esta, no, perdón, aquí vemos os 7 días o que pasa, e aquí ao cabo, si mollamos, si lavamos os 30 días despois de feito o tratamento. No primeiro caso, vemos que aínda lavando os 7 días, a partir de aí, pois con algúns aceites esenciales, concretamente co 1, co 3 e co 4, pois prácticamente non xermina nada. É dicir, o efecto é realmente importante en canto á inhibición da xerminación das sementes de Aspergillus arvensis. E algo parecido sucede tamén cando lavamos os 30 días ou durante 30 días. Lucía, lavamos nos 30 días varias veces ou solamente ao cabo de 30 días? Ao cabo dos 30 días, moi ben. Entonces, vedes que se lavamos ao cabo dos 30 días, pois, bueno, tamén os aceites esenciales 1, 3 e 4, pois siguen sendo moi efectivos en canto á xerminación de sementes de Aspergillus arvensis. En cambio, pois os hidrolatos teñen algo de eficacia, tanto os 7 días, lavando os 7 días como lavando os 30 días, pero a eficacia moito menor. E o control, pois, bueno, pois isto sería o que sucedería se non fixéramos ningún tipo de tratamento. Lógicamente, no control xerminan moitas máis. E a terceira fase pois sería, claro, xa a obtención dos herbicidas naturais de cara ao que vos comentaba antes, de protección intelectual, e tamén de cara a obter unhas formulacións estables deses produtos, e pensando tamén na comercialización, sobre todo de cara á agricultura ecolóxica e agricultura eco-innovadora, é dicir que se prescinda do uso de produtos químicos de síntese. E nada máis. Moitas gracias.